vamos a comezar a sesión de contos, que temos para empezar unha chea de auga. E agora sobran as luces, plin, plin e plin. Preparados? Sí. Pois vamos a ver os vosos traballos. Trotacontos, unha chea de auga, e para pasar as follas neste libro máxico hai que soplar. Soplar. Alá, mirade, aquí están os compañeiros que teñen nos brazos uns zapatos moi grandes, verdade? Sí. Pois teñen dentro un pequeno carballo. Sabedes o que é un carballo? É unha árbore moi grande, pero o que pasa que antes de que crezca é así de pequerrecha. Están metidiños neses zapatos, todos teñen o seu zapato, o seu carballo. Unha futura árbore. E que pon aquí? Pon cunha chea de auga para poder regar os nosos carballos que están a seca. A auga que na necesita as árbores, verdade? E as plantas. Vamos a soplar, a ver que pasa. Oh, mirad o seu traballo. O seu traballo fala de que unha chea de auga, que vou facer con ela? Metela nunha tubería ou bebela? Que preferís? Bebela, eu tamén, que está riquísima a auga. Pois cunha chea de auga para facer un caldiño de patacas e berzas e comelo quentiño. Ah, sí, porque ca auga se fai sopa, se fai caldo. Vamos tomar o caldiño, ben, soprade que está quente. A ver. Voy dar unha pataca, colled a culler, vamos a coller a pataca. Que rico caldiño! E que máis cousas se poden facer con auga? Regar árbores, facer a comida... Soplar. Vamos a ver os traballos de outros compañeiros. Vamos a soprar. Soprade. Cunha chea de auga que fan os compañeiros de Verducido no abril, augas, mil. E mirad unha cousa. Exacto. Eu, como estiven ali outro día, lles dixen que eu vi aquí un conto. Queredes que vos conte este conto? Mirad, había unha vez un dinossauro, que tiña moi pouca auga para beber. Estaba moi triste. De repente mirou po ceo e comezou a caer a letra A. De auga. E empezaron a caer as A. E as as transformaronse en pingas de auga. E chovía, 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 chovía. E moi pronto o dinossauro púdose bañar nun río moi grande e cheo de auga fresquinha. E colorín colorado, este conto que me inventei está rematado. Un aplauso, se vos gustou. Ahora soprade, soprade. A ver, que os de Verducido fixeron outro conto. Mirad. Eu vexo aquí moitas cousas. Eu vexo aquí unha cova e aquel grande mancha é un mamut, que é un elefante grande. E aquel é un home da prehistoria. E o mamut tamén está triste porque non ten auga. Como é tan grande, non lle chega unha pouquiña, non lle chega. Entón dice o home: "Oh, non teño auga para beber." E dixe o home: "Tranquilo, imos facer un baile para que chova." E empezaron: E empezou a chover, a chover. E gracias a iso viñeron os peixes, mirad ali a cabeza dun peixe. Naceron as plantas, e viñeron os ríos, mirad cantos ríos. E o home quedou todo contento. E colorín colorado, este conto pequeniño está rematado tamén. Porque mirad, cando chove arreo, a auga asolaga o terreo. E chove, chove, chove. Entón temos que é importante ter auga para as plantas, para as árboles, para facer a comida, para de beber os mamuts, para que beban os dinossauros, para que crezcan as plantas, os peixes. Soprade, a ver, que máis pasa? Estes son os compañeros de Fina Casal de Rei. Unha chea de auga trouxo a escola unha caracola. Sabes onde está? En el agua. Verdade, eu penso que sí, porque non se ve nada máis. A ver, dame unha palmada. Dame unha palmada. Vale. Pois mira, caracola non hai. Hai unha estrela de mar, un peixiño, unha bota, unha vieira, un cangrexo, unha tartaruga, un cabaliño de mar, un tabeirón. E non vexo onde está a caracola. Ai, alá arriba.
Sabedes que a caracola se a pomos na orella se escoita o mar? Tiburón. A ver, pomos a caracola e facemos... A ver, soprade, a ver que máis famos de final. Oh, que cousas ten a vida, verdad? Un plátano, cantos plátanos hai? 1, 2, 3 plátanos. E estos que son? Pementos de piquillo, pementos, verde e morrón, se chama morrón, o vermello se chama morrón. E mirad unha cousa, están no río, que cousa máis rara, eu pensei que había peixes no río. A ver, vamos a ver que pasa. Unha chea de auga chegou á escola e trouxo plátanos para a merendola. Vaya, que cousa máis máxica, verdade? Unha chea de auga tamén ven a merenda no río. Mira, iso non o sabía. Soplamos, a ver, a onde vamos ahora con unha chea de auga? A ver, o traballo dos de campo libre. Aquí xa chove, Cunha chea de auga... Chove. Ai, mira, unha nena. Faría miles de globos cheos de pingas de moitas cores. A soprar! Mira que boa idea. Se enchemos os globos con auga, que podemos facer con ela? Soplade vos, a ver que pasa. Pois mira, queren apagar os incendios. Iso é unha boa idea. E regar as flores e lavar a roupa dos probes. Así que vamos a mover os globos. Soplade, vamos a mover os globos. Mira, pois a auga tamén serve para eso, para lavar a roupa, para apagar incendios e para regar plantas. Cantas cousas a auga, Os bombeiros tamén, claro. Soplamos a ver a onde vamos ahora. Soplamos porque... Oh, esto me sona a mí. De quen é? De quen é? Sí, é que eu fixo a vaquiña este lantana. E non notades que falta algo? Auga, bueno, auga. Eu creo que hai poucas vacas. Vos fixeste moitos debuxos de vacas. E onde foron? Hai 3. Que están comendo as vacas? A erva fresca, verdade? Están agachadas, dicen por aí. Mira. E que sabes que pasa? Cando chove moito, a auga é boa para a erva, porque se fai rica e fresca. Entón as vacas veñen comer. Como fan as vacas? Aí veñen, vedes, aí veñen. Aí están todas as que fixestes, non? Sí, están todas, non falta ninguna. Están comendo erva fresquiña e logo van dar leite moi rica. A que sí? A ver, que máis podemos facer cunha chea de auga? Soprade a ver a onde vamos a ver. Ai, isto tamén me sona. De quen é? É nuestro. Ah, sí, tamén, o fixestes vos. E tantas abellas que pon aquí. Cunha chea de auga, as abellas van voando para casa. E eu estive mirando e dixen, onde é a casa delas? Non o sei. O panal. E que son? Estes de aquí? Que chulos, de colorines, non? E este non fan? E como fan as abellas? Que ruido fan? A ver. Mira! Mais! Teño curiosidade. Quen fixo esta gordiña? Quen fixo esta gordiña? E esta gordiña, quen fixo esta gordiña? Sí. Pois é moi gordiña esa, moi chula. Ben, pois sabedes que cunha chea de auga hasta as abellas están contentas, poden facer rica mel. Soplamos a ver que máis podemos facer cunha chea de auga. Anda, as flores do xardín medraron cunha chea de auga. E outra vez, eu non vexo nada aquí. Soplamos. Levantad unha man así, a ver. Como se foran flores, a ver. Ahora sí. Que bonitas son, Son máxicas. Saíron, da máis que chova, xa saen as flores bonitas. Gracias á auga temos flores bonitas agora na primavera. Soplamos a ver a onde vamos agora. Vamos.
Alá. E cunha chea de auga bañouse un elefante. Vos sabedes facer así? Ui, ben! Bañouse, bebeu, pasou no bomba cunha chea de auga. Está facendo gracia, É maxia, verdad? Gracia. Pois, mirade, todos estes traballiños fixeron vos e outros coles. Así que vamos a pedir fortes aplausos para Santo Andrés de Xeres. Bravo! Quedamos que tiñan os carballos nas botas, acordades? Os que medraban. Verducido! Ben! Era onde aparecía o dinosauro e o mamuto aquel, e chovía moito. Acordades? Ahora, Fina Casal de Rei. Era o río que traía plátanos para a merenda. Vamos a Campo Lamo. Bravo! Somos os lobos hinchados de agua que apagan incendios. E un aplauso para a Parada Campañón, porque son... Bravo! Por esas vacas e abellas cheas de auga. E para San Bieito de Lérez tamén un forte aplauso. Ben, pois colorín colorado.